Lonxe quedou a imaxe dos edificios da imprenta provincial e do parque de maquinaria case tapando o acceso á Xunqueira de Alba. O terreo converteuse nunha nova zona verde de máis de 17.000 metros cadrados. Para o Concello de Pontevedra este é un día moi alegre, levamos moito tempo aquí teimando, sabedes que somos moi teimudos por recuperar este espazo e hoxe vemos que é unha realidade. Árbores autóctonas, unha senda peonil, alumeado público e mobiliario urbano dan forma a este parque. O proxecto requiriu un investimento total de máis de 4 millóns de euros. 2,8 millóns de euros para a construción da nova nave para o parque de maquinaria, ou 1,3 millóns de euros para a demolición do que é a imprenta máis o parque de maquinaria ubicados aquí e logo 300.000 euros para a renaturalización. A construción do parque de maquinaria novo no polígono de Barro Meis, un parque, unha nave que vai a ser rematada en breve, por, como decía, as choivas impediron. En xuño vamos tamén, xa digo, a tela rematada. Con este espazo recentemente estreado, o Concello de Pontevedra avanza nas xestións para conseguir liberar as parcelas que continúan ocupando na Xunqueira a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado. Está en marcha. Entonces, eu agardo que a min gustaría que fora para o ano que ven, pero bueno, si temos un horizonte de 2, 3 anos para que isto, 4, se fai falta, para que isto quede totalmente limpo, pois xa me dou por satisfeito e ainda así para chegar vamos ter que presionar moitísimo, non? Ou inducir, dialogar, falar, empuxar, porque estas cousas levan o seu tempo. Pero en principio está todo en marcha. Segundo os cálculos de Mosquera, de completarse a marcha das infraestructuras que se manteñen na Xunqueira, quedaría liberada unha parcela duns 500.000 metros cadrados.